festival pequeno, humilde, pero intensísimo, porque desde as 11 da mañá leva vendo aquí actividades, desde os postos hasta as catas, debates, talleres, yoga encima dunha árbore, festa da leña a machada para aprender a cortar os guiciños. Tanta diversidade non se ve nos festivais, non? Sobre todo tanta aposta clara porque hai xente que quere quedar aquí, que quere quedar en Chantada, que quere quedar nas aldeas, que quere vivir do campo, que quere despertar a terra, que quere que volvan as colleitas e que pode vivir dela, non vivir esclavizado nunha grande cidade como pode ser Madrid, como poden ser pequenas cidades tamén, senón vivir aquí, respirar aire puro, respirar as árbores, e eu creo que todos os que participaron e todas as que participaron quedaron absolutamente encantadas con estas máis de 200 árbores das que se pode comer, conversar, xugar, descansar, tocar. Termando dos anos que deixamos atrás, ven esta semente que queremos plantar. Impactou moitísimo a xente que está creando proxectos, a xente moi nova que decide virse aquí, que decide virse, eu pediría a xente que probase polo menos, que decide poñer, espertar as terras, espertar os cultivos, e sobre todo impactoume moito os proxectos de agricultura ecolóxica, e despois a mí me parece que se falou aquí moito de educación ambiental, de que falaron mestras, de que as nenas e os nenos teñen, en vez de dicir, tes que estudiar para triunfar, para chegar a ser ingeniero, para chegar a ser matemático, mellor tens que estudar para chegar a despertar a terra, a vivir dela, a cuidala, a que o povo sinta autoestima. Para min, fundamentalmente, a palabra deste encontro é autoestima. Sentirnos orgullosos e orgullosas dos que vivimos na aldea, dos que vivimos da aldea, e sentirnos de que podemos algún día volver, retornar e facer revivir todas estas aldeas que quedan despoboadas e que non queda ninguén. No mundo temos diferentes ollares, pero eses ollares cada día máis, e o estamos vendo porque hai moitas doenzas, moitas enfermedades que veñen da destrucción ecolóxica, pois teñen que convivir. Aquí, mira, aquí hai sobreiras, carballos, freixos, teixos, acineiras, bidueiras, conviven elas. E entre todas elas que hai aquí son unha fábrica de oxígeno para que nos podamos respirar. Pois a convivencia entre as persoas, distintas formas de ver a vida, ten que ser absolutamente igual. Aquí é eu chamo isto unha fábrica de oxígeno, e hoxe máis que nunca foi unha fábrica de oxígeno, onde se mergullou a música co viño, cos xantares, cas conversas, cas verbas, cos xogos das nenas e dos nenos. Eu creo que isto para min, cando menos, estou moi contento, moi orgulloso de que Chantada poida ter este festival Son Labrego, pero ademais Labrego. Todas nos encontramos con moitas problemáticas a hora de ser labregas e producir, a hora de vivir nas aldeas, hai moito tipo de trabas que nos atopamos en diferentes circunstancias, pero todas nos conducen a unha solución común que é que haxa máis xente nas aldeas. É dicir, se te tes que enfrentar á administración, non é o mesmo que o fagas tú soa que 15 que teñan a mesma problemática que tú, pero se non hai esas 15, se eres unha labrega que só tes tú esa problemática porque eres pequena, non queres ter 100 vacas, só tes 30 e tes unha certa problemática, se somos máis, cuanta máis xente haxa, máis forza se pode facer. En Cela Nova Black Power non hai, aínda que todos traballamos como negros, serenatas con leite de pantera. De Venezuela para aliviar o sufrimento. Pois vim a falar de diferentes proxectos que desenvolvemos dende a Asociación Rural C, e da miña vinculación coa cultura no rural, dos proxectos que facemos de cultura no rural e da cultura viva, e sobre todo lanzar a mensaxe de que o que hai que facer é volver a habitar o rural, porque penso que realmente o futuro está nas aldeas. Eu penso que a idea máis será que quedou foi vivir na aldea, voltar a vivir na aldea, para poder fomentar, traballar na cultura e para todo. Penso que a idea foi vivir na aldea, hai que vivir na aldea e non pensar na aldea dende a cidade, senón vir a habitar para poder defender, é o futuro. Realmente, para min é unha aposta vital, política e a todos os niveis. A moeda ten unha cousa moi clara, a uns caeulles de cruce a outros de cara. A segunda edición
sempre costa moito arrancar proxectos así, pero creo que rompeu as expectativas, non? Foi todo un éxito desde a mañá, tanto as charlas da mañán, que sempre son as máis floixas porque suelen ser cedo, a xente non pode asistir, pois tuvo un éxito brutal desde moi pronto, tanto as charlas en sí, os poñentes, toda a xente fixo un traballo brutal, non? Porque todo o mundo participaba, todo o mundo tiña moitísimas preguntas, e foi un encontro moi bo. Facer rede, é intentar, pois, os que intentamos facer cousas igual, conocernos, unha xuntanza de vez en cando ben, porque parece que como que carga as pilas, non? Como que chegas ao teu entorno e dis, non estou tolo, non? O sea, o que facemos, pois, é dar de comer á xente dunha forma sana, non está moi ben visto, queres que che diga, pois non sei ben como explicarche porque é moi profundo o tema, pero non está ben visto e creo que é o futuro, vamos. A xente non volve pois porque os antepasados, todo o mundo lle quita da cabeza, o sea, non volvas, non te quedes aquí non hai futuro, aquí sí que hai futuro, só que hai que cambiar un poquinho a visibilidade e formar, pois é un modo de vida, non é un traballo, é un modo de vida. O rural é un modo de vida.